Pois, inicialmente, a idea veu así un día aquí en Neda, que lle mandei aí a Dani un WhatsApp e se nos ocurriu a idea de facer unha regueifa Narón Neda na Ponte de Xuvia. Despois fomos baixando un pouco as expectativas e quedámonos nisto que non está nada mal, así para arrancar. Pois a regueifa, porque nos parecía que era unha maneira moi primitiva e ao mesmo tempo moi contemporánea de poñer en valor a creatividade, a axilidade a hora de argallar letras e todo iso. A mí sempre me pareceu, como espectador, moi interesante, me quedo coa boca aberta porque non se me ocurre nunca nada, pero como espectador me parece moi interesante, a verdade. Pois, si, a min tamén me sorprende, a verdade, a conexión así coa mocidade. Eu penso que ven dado por iso, por o que falábamos antes de que conecta coa xente porque é algo como moi básico, moi primitivo, que son esas cousas como é bailar ou cantar, que sempre funcionaron, ou contar contos, sempre funcionaron e sempre funcionarán. Creo que por iso. Bueno, xuntarse con outros colectivos sempre vai ser enriquecedor e xuntarse con un colectivo como Barrañala, co percorrido que ten, que para nós é un referente, pois ainda é máis enriquecedor, é unha experiencia moi gratificante e agardamos que se repita máis veces. Pois chego á regueifa pensando en participar dela desde que comezo a ver obradoiros e a participar de algún xeito en espazos onde colectivamente se convida a todo o mundo a regueifar. E eu como docente non activa de economía, pero que traballo en espazos de divulgación e promoción da economía social e solidaria, que é algo que considero que é moi cooperativo, moi colectivo e demais, pois pareceme unha ferramenta como moi guai para traballala nas aulas, por exemplo, e en dar a coñecer formas de economía que son máis descoñecidas, pero que son moito máis transformadoras que as convencionais. E a partir de aí, xa a regueifa meteuse na miña vida xa en todos os ámbitos máis aló da economía. A regueifa achégame moitísimas cousas. Tamén ten que ver con en que espazos eu decido ou me sinto cómoda para regueifar, que son aqueles espazos, sobre todo vinculados ao activismo, ou espazos colectivos onde o erro é aceptado, e incluso celebrado, pode ser divertido, e é unha ferramenta que pode servir para transmitir e comunicar moito, desde cuestións conectadas á economía solidaria ata cuestións coas que estamos desconformes, ata dar resposta de maneira tamén lúdica e enganchar a moita máis xente a participar contigo. Entón, creo que é unha ferramenta que ten todo, é colectiva, é horizontal, ou pode ser horizontal, que de eso se trata, e todas as persoas podemos regueifar, entón é como moi inclusiva tamén nese sentido, e iso pareceme maravilloso. A rapazada son as miñas referentes, desde logo, na regueifa, están achegando unha forma moito máis solidaria, feminista e cooperativa, da que achegamos moitísimas adultas, entón creo que iso é xa fundamental, e bueno, incluso no noso documental, falar del, e o feito de que as rapazas sexan as protagonistas tamén deixa claro que queremos que sexan as nosas referentes, e tamén está como é moi bonito ver a resposta, é moi guai ver a resposta de quen ve o documental, porque precisamente con quen queren falar cando acaba o documental non é coas persoas adultas que estivemos apoiando ou promovendo proxectos, senón con elas. Entón, para min eso reflexa o que son para min estas rapazas e estas novas voces. Pois o docu xurdiu como un experimento, así tal cual, a partir dunha conversa con Cheche, tamén chamada señora Placerful, que é unha compañeira e amiga sexóloga, que me comentou que estaba como facendo uns primeiros obradoiros nun proxecto persoal chamado a señora Placerful, onde iba a traballar feminismo, sexualidade e espazos para compartir con un grupo de mulleres en Redondela, e eu contelle tamén que en paralelo, que bueno, eu nunca cantara en público nin fixera algunhas cousas, pero que estaba experimentando coa regueifa, que me parecía unha ferramenta moi guai, e díxome, pois ben, regueifas as conclusións. Entón, foi moi chulo ese espazo, porque foi un espazo, efectivamente, onde estivemos moi cómodas, todas as persoas que participábamos, e iso permitimos compartir
cuestións conectadas ao íntimo, como abordar a sexualidade, cada unha ata onde quixo, onde lle apeteceu, e tamén regueifar. É dicir, eu nin levaba moito tempo, nin ningunha das compañeras que estaba tampouco, a maioría nunca regueifaran, e fixémolo xuntas e foi moi chulo. Entón dixemos, molaba repetir. Como eu fui unha redondela, e esa actividade estaba conectada tamén ao colectivo feminista de Redondela, pois dixemos, facemos un troco, ven ti a Lalín. E no medio disto, pois, atopamos aí unha convocatoria de axudas públicas, é dicir, recursos que son de todas, e dixemos, pois pode estar chulo para presentar un proxecto que vaya máis aló dun troco de obradoiros. E comezamos a falar así con moitas regueifeiras, con persoas tamén aliadas como Sechu, Sende, Maré, Estrela, persoas conectadas desde o eido máis formal na educación regrada tamén, profesorado, algúns colectivos conectados á regueifa, os nosos propios colectivos, digamos, os colectivos onde nos mesmas participamos desde o feminismo, e dixemos, pois molaba facer como unha ruta de obradoiros, pareceulles ben, estas que agora son compañeiras que casi non nos coñecían, apoiaron a idea, incluso lles pareceu chulo, e pensamos en facer uns obradoiros, un encontro presencial das persoas que estaban dispostas a vincularse a ese proxecto, para que fose un proxecto máis de todas, non só de dúas persoas que experimentaban e probaban, sino tecelo un pouco entre todas tamén, e había fondos tamén para facer un pequeno documental. Entón, de aí xurdiu todo, e o documental capta un pouco deste proxecto. Entón, é unha parte moi pequena de un proxecto moi chulo, moi intenso tamén, e agora é o momento tamén de mostrar o que se viviu. Entón, esta sería un pouco a semente. Vale, pois levamos un par de meses, 3, podemos decir, un pouco máis aló das estreas, que foron a fines do ano pasado, que primeiro foron coas persoas máis conectadas ao proxecto. Desde o principio o documental, a verdad que gustou moito, aí Cora Peña, a directora, fixo un traballazo. A primeira vez que proxectamos foi coas protas, que son maiormente as mozas regueifeiras adolescentes, e coas súas familias, que tamén confiaron moito no proxecto. E ese foi como a proba de, non sei, un momento moi chulo, e vimos que lles encantaba. Non se gustaba no docu, pero a elas gustoulles. E a partir de aí foi moi rodado todo, e todas as persoas que ven o documental ou nos comentan que o viron e demais, creemos que están, vou dicilo así, flipando, e nós estamos tamén moi contentas e moi orgullosas dese traballo, porque tamén é guai estar orgullosas porque reflexa un proxecto moi bonito, que foi moi intenso, os obradoiros, que ás veces tamén estamos replicando así algún deles, están saindo ben. Son cuestións que, aínda que forman parte da nosa cotidianidade, nunca falamos delas, moitas veces, a sexualidade, entón, regueifar e improvisar sobre elas, pois parece como raro, e ao mesmo tempo ten moito de conexión entre sí, non? Porque tes que estar cómoda para poder regueifar, tes que sentirte a gusto para poder falar de sexualidade, entón, pois non sei, está sendo moi chulo, estamos indo co docu aquí, moi conectado tamén a espazos asociativos, colectivos, culturais, ou con mirada un pouco crítica, ou que... pero tamén estamos indo a centros de ensino, e aí a resposta está sendo tamén moi chula. Por parte do alumnado, que ve que quen mostra e quen fala de sexualidade ou que encanta sobre iso non son profes ou persoas que van dar charlas, sino pares, o sea, rapazada, e por parte do profesorado, que tamén, que cando remata o documental, o que decía antes, con quen queren falar é coas rapazas, entón nós podemos estar acompañando, pero a verdade é que é moi chulo cando veñen elas a acompañar e temos aí os espazos de conversar despois do documental, entón estamos como moi contentas, a verdade. Levanteime hoxe moi cedo, sen nada que facer. Levanteime hoxe moi cedo, sen nada que facer. E collín ruta pra Neda, pra regueifar con pracer. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Pois eu regueifo dende que era moi pequena, casi desde que aprendí a falar, porque o meu pai xa me regueifara cando era pequena, entón, pois, levo toda a vida regueifando, por dicilo así. A verdade é que coa regueifa viaxo moito, fago moitas viaxes, fago moitas amizades novas, coñezo moita xente que comparto pois moitas ideas e ao final pois é unha aprendizaxe máis que tamén me sirve para relacionarme con outra xente da miña idade e pois máis con diferentes ideas tamén.
Pois eu creo que sí que lle gusta bastante a xente da nosa idade, porque, bueno, eso que dicía antes, que ve que viaxamos, que temos moitas experiencias que eles, pois, igual non teñen, e ao final, pois, é unha cousa que din, jo, pois eu tamén quero, sabes? Entón, eu creo que sí que gusta entre a xente moza. E sobre todo cando era pequena, ahora tamén falo moito, pero cando era pequena falaba moitísimo, entón, pois, como a modo de retranca, pois, puxenme María Muda, aínda que pasei por un mogollón de nomes, ao principio, non me acordo, era Maré Cornuda, Maré Barbuda, Maré Muiñeira, pasei por un mogollón de alcumes e ao final, pois, eu creo que os alcumes é como unha cousa que ao final vas encontrando pouco a pouco, e ese, pois, é o meu. Pois eu creo que lle diría que iso, que hai mogollón de experiencias novas, que pode descubrir cousas que non sabía que existían e que ao final pois hai mogollón de oportunidades que descubres ca regueifa. Hoxe en día hai moita xente que non cala, eu mando un saúdo á xente de Bairrañala. Pois comecei con isto da regueifa como espectador, como público, nun concerto de Manu Chao, onde ao final saiu Pinto de Herbón a regueifar. E o certo que foi así como, que divertido isto, non? Mais despois, xa, cando comecei a cantar, eu, que nunca cantaba, nin sequera na ducha, foi cando naceu a miña filla Estrela, que hoxe ten 17 anos, eu sabía que ás crianzas hai que cantarlles, e comecei a cantar. Comecei a cantar, pois, improvisando, non? Ali cambiándolle cos coeiros, ou dándolle comer, ou paseando, e así pouco a pouco fomos aprendendo os dous. Estrela e máis eu, pois fomos aprendendo a regueifar, e ao mesmo tempo foi cando comecei a regueifar co meu alumnado en Vila de Cruces. E entón foi un proceso como moi orgánico, moi natural, de ir aprendendo con esta xente nova, non? E pouco a pouco, ao pouco de utilizar a regueifa nas aulas, pois emprendemos unha aventuraza que foi a aventura da Regueifesta, con Manolo Maseda, irmão, que estaba de profesor en Baio, terra de regueifa. Eu desde Vila de Cruces, el desde Baio, impulsamos a Regueifesta pensando que ia ser un proxecto pois, de 3 anos. Enseguida vimos que ia ser un proxecto para toda a vida, porque a regueifa ten un magnetismo especial para facer que a rapazada e que as crianzas a vivan de forma protagonista. En canto aprenden as normas do xogo, en canto aprenden a xogar, a facilidade de cantar improvisando, pois créase un ambiente social entre a rapazada pois que é realmente sorprendente. Descubrimos enseguida, ademais, que a regueifa ten un potencial emocional, un potencial afectivo, un potencial para a autoestima persoal e grupal tamén, que nos sorprendeu moito, non? Porque a regueifa vai máis alá de xuntar palabras e de facer música, non? Porque cando cantamos, e máis, cando cantamos improvisando para alguén, non? Pois creamos aí uns vínculos e unha empatía que nos ven moito tamén moi ben como país, non? Porque neste país que está moi desartillado, desvertebrado, e onde hai moito minifundismo, pois enseguida tamén nos demos de conta da importancia da regueifa para crear redes, para tecer redes. E, sobre todo, tamén puxemos o foco en que esas redes as protagonizasen as adolescentes, non? E o seguinte paso tal vez foi establecer vínculos entre profes, entre activistas do ensino, en Vilalba, en Trazo, en Vigo, en Carballo, en Vila de Cruces, nos sitios onde hoxe traballan en clubes de regueifa, onde hai pois, perto de 20 clubes de regueifa, en coles e institutos, para que esa xeración de regueifeiros e regueifeiras, aprendices ou os que teñen máis experiencia, se coñezan e construan colectivamente pois algo que non sabemos aínda o que vai ser, non? Resumidamente, este sería a miña historia ca regueifa, da que podería falar moito máis, non? Pois, basicamente, como un pai, como un espectador, e como un mestre, non? E, aparte, neste camiño, pois, eu, que era un escritor, un poeta escrito, pois fíxeme poeta oral, non? E descubrín que a conexión co meu pobo,
aparte de estar pois, nun libro, pois podía ser unha conexión emocional onde ao final dunha regueifa pois, nos podemos dar abrazo ou chocar as maus. A cuestión é que nós, como pobo, conseguimos manter a regueifa viva ata agora, ata o século XXI, non? Estivo a piques de extinguirse. Había uns regueifeiros, varóns, maiores, non? E ata hai 10 anos, pois sí que constaban nos xornais, nos libros especializados que a regueifa estaba en perigo de extinción, parecía o canto do cisne, non? Mais nestes 10 anos que continuaron, non? Pois fose construindo outra cousa. E foi a aparición da regueifa no sistema musical galego, que aínda está a construirse, realmente é algo que está a formar parte pouquiño a pouco do escenario musical, do sistema musical, e que non sabemos moi ben como se vai desenvolver, porque as protagonistas e os protagonistas pois son moi noviños e moi noviñas. Sí que hai xente, regueifeiros e regueifeiras de 50, de 40, de 30 anos, mais a xeración que ven aí pois é xente que ten entre 10 e 30 anos, non? É unha xeración moi potente. E aí introduciuse, por exemplo, algo que xa pois, o Caruncho ou Benito Lobariñas introduciran, que era o acompañamento musical, a instrumentación na regueifa, que sempre fora a capela. Históricamente a regueifa era a capela, non? E agora, pois, estáse facendo outro tipo de regueifa, adaptando aos tempos que temos, non? Entón, pois, temos pandereteiras improvisadoras, temos xente que mete bases instrumentais á regueifa, que fai unha produción xa electrónica. Hai xente que se organiza pois, para termos a primeira orquestra da regueifa, que son rapazada de instituto, non? Para acompañar determinados espectáculos de regueifa. Entón, ao mesmo tempo que a regueifa está na escola, tamén está buscando a súa posición e construindo a súa situación no sistema musical. Entón, nos últimos anos, pois, estamos a ver que hai regueifeiras novas que están a participar en festivais, que tanto poden estar no Festival de Salvaterra, como no de Pardiñas, como en festivais pois como o de Barbadás, o Festival da Pedra, é dicir, festivais grandes onde se regueifa para miles de persoas de súpeto, desde un escenario, de forma moi interactiva, non? E con uns temas que son moi demandados polo noso pobo, mais tamén en festivais pequeniños, en asociacións que teñen a vontade de incluir a regueifa pois, nas súas actividades, non? Entón, estamos nun momento como de construción dese sistema, non? Que ten a regueifa que a mellor que non ten pois, a música que se canta de memoria, non? De repertorio. Pois a regueifa é que adáptase a calquera situación. Entón, adáptase aos temas, por exemplo, non? E se hai un pobo que necesita que se regueife sobre a súa lingua, as regueifeiras van a facer. E se hai un pobo que necesita que ter voces que defendan contra altri, pois aí van a estar as regueifeiras. Mais ao mesmo tempo, se hai unha adolescencia que quere que ver rapazas e rapaces a regueifar sobre a sexualidade ou sobre os problemas que teñen para pagar o aluguer, aí van a estar as regueifeiras e os regueifeiros pois construindo texto, construindo poesía e ao mesmo tempo facendo música en directo, en vivo, non? Entón, esa inmediatez que ten a regueifa realmente é unha oportunidade para que o pobo galego pois teña aí como unha conexión con estes novos artistas, con estas artistas que teñen como finalidade, non? Pois a comunicación. E esa comunicación, adaptarse, non? ao que está sucedendo no momento e a xente que ten diante, pois penso que é moi interesante, non? Que por un lado é algo que non ten a poesía escrita e que tampouco ten pois a música gravada ou a música en directo, máis que é de repertorio, non? Todos gostamos de saber de memoria cancións, non? E temos as nosas cancións que repetimos constantemente, non? Mais a regueifa ten ese momento no que ti estás escoitando un regueifeiro, unha regueifeira, e queres saber como vai acabar. Entón estás na expectativa de como vai acabar esa copla. E ao mesmo tempo sabes que podes participar anticipándote con
coa creación desa copla ou dese poema oral, non? Entón é moi divertido todo isto, é moi dinámico e, sobre todo, é novo. Está pasando por primeira vez neste país desde hai xeracións. Antes era habitual que a rapazada regueifase nas bodas ou nas festas, hai 100 anos, e agora, cada vez máis, eu espero que este pobo se reencontre con esa forma de facer festa e de facer literatura oral e de facer país. A xente nova de hoxe é a xente nova que éramos nós hai algún tempo xa. Entón, a xente nova que se está chegando a Regueifa ou que descubre a Regueifa e vive a Regueifa, penso que o que atopa nela é un espazo, por un lado, de diversión. É algo divertido, é algo que fai que se relacione ca festa, é algo que trascende o individualismo, porque para regueifar temos que facelo de forma colectiva ou en grupo, ou polo menos en parella. E dese punto de vista é interesante que toda a rapazada que está no movimento da nova regueifa sempre di e pon en primeiro lugar a importancia das relacións sociais entre elas, a importancia de viaxar, a importancia de encontrarse, de ir a festivais xuntos ou de ir a un campus de regueifa e de ter experiencias colectivas, xente de diferentes sitios da Galiza. Está sucedendo outra cousa, que a xente nova, a pesar de todo, a pesar do avance do fascismo, do nacionalismo español, do individualismo, do capitalismo, a xente nova, cando experimenta situacións de reencontro ca súa identidade, ca identidade galega, ou incluso a xente que chega de fora, que descubre a identidade galega por vez primeira, pois dáse de conta de que eles poden facer parte da construción desa cultura e vanse ver como, e estánse vendo como activistas da cultura, da música, da lingua, non? Entón, así como hai regueifeiros e regueifeiras que son galegofalantes nativas, que falan galego desde sempre, tamén hai moito neofalante, hai moita rapaza que comeza a falar galego regueifando, como falo de Alba María ou Sara Marchena, cando eran adolescentes, ou de agora moita xente pois, en Vigo, en Santiago ou noutros lugares, non? Identidade, lingua, relacións sociais, diversión. A regueifa ten ese componente de revolución tamén, porque a rapazada que está a viver isto dáse de conta de que poden formar parte dunha mudanza social, dunha transformación social. E iso para nós, neste mundo de hoxe, onde parece que hai un conservadurismo, non, que chega por todos os medios, vérmonos capaces de transformar algo é revolucionario. Eu, como profe e como pai, sempre vou confiar na xente nova, porque realmente a xente nova ten vontade, normalmente, de mellorar o mundo que recibe. A regueifa, compañeiras, a regueifa é profunda, e hoxe cheguei aquí, cheguei con marea muda, e demos un obradoiro, como estou eu a cantar, para poñer a esta xente, para poñela a regueifar. Regueifamos todas xuntas e armamos unha festa, que ben o pasamos hoxe aquí nesta regueifa, e aquí nesta regueifa. Nos chegamos de Compostela e chegamos nos Aneda ao centro da Piruchela. Ai, mirade para aquí, ai, mirade, compañeiras, nos imos mudar o mundo ca forzada regueifeiras, ca forzada regueifeiras. Non nos mete medo o lobo, porque ca poesía poderémonos con todo. Regueifamos, compañeira, regueifamos sobre a terra. Non queremos Netanyahu, nen a Trump e non a guerra. Iso nos berramos hoxe, como estou eu a cantar. Con Leandro, con Ana, con Silvia. Hai ali un coello, acabo de ver un coello por ali. Este coello, compañeiras, e non sei eu por que está aí. Ai, a min sorprendeume para esta copla, xa está aquí. O coello despistoume, mais eu sigo, compañeiros. Non te rías, meu amigo.
aquí está o regueifeiro, e volvo e xa acabo. E voume poñer profundo. Ai, compañeiros e amigos, temos que mudar o mundo. Esta vai de derradeira, e porque é de xustiza. Con festa e revolución, liberaremos Galiza.